terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Ola, boas tardes. Chámome María José Rodríguez e son pedagoga e artista plástica multidisciplinar. Nacín na Coruña, aínda que dende sempre estive vinculada a Terra Chá, por ser Guitiriz o lugar de nacemento dos meus avós e dos meus pais. E agradezo ao IESCHA, o Instituto de Estudos Chairegos, o convidarme para facerlle esta homenaxe conxunta que lle imos a dedicar entre todos ao poeta da chaira Manuel María. Eu era coñecedora da traxectoria literaria de Manuel María dende hai moitos anos. Tiven a sorte, no ano que lle dedicaron as letras galegas a súa figura, pois de participar nun libro homenaxe que editou a Deputación de Lugo. A maiores tamén tiven a sorte de estar na súa casa museo en Outeiro de Rei. Ali a verdade que quedeime gratamente sorprendida, porque é unha casa museo pois chea de humanidade, chea de multidisciplinariedade, na que se poden visualizar cadros, as súas poesías escritas nas paredes, pois todo un museo etnográfico vivido e sentido. Ali, naquel intre, saquei unhas fotos, algúns dos cuadros, pensei, pois chegará un momento en que dibuxe algún destos cuadros, bueno, tentar dibuxalos. Aquí vos mostro un retrato que lle fixen a carboncillo, e outro é a casa de Manuel María, en acuarela. Pero a maiores, pois tamén quixen facerlle unha poesía dedicada a él, que soubo como ninguén espallar a cultura galega, pero tamén dedicada a todos os avós e as avoas que tamén souberon, como ninguén, espallar esa cultura. Porque hai moitos xeitos de expandir o noso, de sentir o noso, e todos esos xeitos son válidos se se fan dende o corazón. Entón, a poesía tituleina Cultura en maiúsculas, porque a cultura sempre nos fai crecer a todas as persoas e a todos os povos. Un pobo sin cultura pois é un pobo pois morto. Aquí vou volar ler. Cultura en maiúsculas. Xunto a casa de madriña tamén había unha maciñeira, mais non había libros, que na casa dos pobres non hai cartos para alegrías, mais tiña sabiduría a madriña, de traballar arreo para poder comer, sen quitarlle da boca o pan a ninguén, de facer o ben sen mirar a quen, de vivir e deixar vivir por lema tiña na súa vida, de desfrutar da natureza da terra chaca de un nacer, de espallar alegría a moreas e a mans cheas, porque é de ben nacidos agradecer a sorte do lugar no que por fortuna che tocou nacer. A fortuna de todos os sentidos posuir, a riqueza de non ter pesar pola pobreza, porque non hai maior tristeza ser pobre de espírito, si que é baixeza. Sempre lembrarei o pouco que tiña, pero o moito que todos a querían, por ter un corazón tan grande imposible de esquecer. En esta sentida homenaxe, aos dous os quero xuntar, pois é xusto lembrar a todos aqueles que nos fixeron medrar. Unha aperta a todos e a todas, segamos facendo o camiño a andar e defendendo a cultura que nos fai crecer e as persoas e a todos os povos. Gracias.